A peza que vou presentar hoxe pertence ao conxunto arqueolóxico da Ceada das Chás, o Castelo de Lobarzán, un xacemento situado entre os concellos de Oimbra e de Monterrei e que chegou a nós por doazón de José Quintas, veciño da aldea das Chás, quen nos fixo saber do seu achado o equipo de arqueólogos que estábamos a preparar precisamente a campaña do 2024 no xacemento. É unha pequena placa de bronce de 51 por 42 milímetros en que se representa unha escena de caza a cabalo, en que o xinete leva nun dos seus brazos un falcón e no outro un conxunto que non sabemos interpretar con toda a certeza, que poden ser un disco solar e unha lúa, ou ben un olifante, un corno de caza e algún tipo de disco que non conseguimos identificar. O falcón e o cabalo están representados con todo o detalle, a plumaxe da rapaz, ou a crin, a cola do cabalo, que ademais leva todos os aditamentos precisos para a equitación, arreos, bocado, mentres que o xinete ten unha representación moi característica. Por que? A vestimenta do xinete está moi cuidada, represéntase con todo o pormenor a representación da faldra, do vestido, mentres que é curioso, contrasta notablemente coa representación do rostro, a representación facial, que é moi esquemática, apenas uns trazos que marcan os riscos faciais do xinete. É dicir, non se quixo representar unha persoa concreta, senón a idea dun guerreiro, dun militar, de alguén da alta clase da sociedade do momento. Isto lévanos a pensar que é unha peza islámica que, en efecto, ten paralelos, pero non en metal. Esta placa de cinto sería un caso único no estado actual dos coñecementos, e os paralelos que coñecemos son representacións ben en marfil, ben en tapices, sempre en elementos enormemente suntuosos, luxosos, que veñen a incidir nesa idea dun contexto social moi elevado para a elaboración da peza. A datación, precisamente por esos paralelos, por esas representacións de arquetas en mármore, lévanos a un contexto por volta do ano 1000, precisamente cando sabemos que se estaba a fundar o castelo de Lobarzán, a fortaleza de Lobarzán, unha das que articulaba a terra de Baronceli, o que hoxe é o val do Alto Támega, para entendernos. Nas excavacións precisamente do 2024 puidemos ver, por unha serie de mostras, que a cimentación da muralla está datada no último cuarto do século X. Por documentos, por textos escritos, a primeira referencia é do ano 982. Polo tanto, estamos a asistir á creación desa fortaleza. Unha fortaleza que articularía tanto esa terra de Baronceli como serviría ademais para defensa de posibles ataques do exterior, que neste caso chegarían do sur. Isto enlaza precisamente con esta peza de orixe islámica, porque podemos estar ante un testemunho de algún tipo de escaramuza ou de batalla vinculada á chegada de contingentes árabes desde o sur, coincidindo ademais con este período de Almanzor e das racias que están documentadas sobre Galiza. Por lo tanto, unha peza que nos ilustra unha páxina máis da historia non só de Lobarzán, non só do Val do Támega, senón tamén da historia de Galiza no seu conxunto.